Ya mi vida vaya acabada. Ay, la, la. Ay, la, la, la. Ay, la, la, ay, la, la, la.
boa noite. Vamos comenzar entón a esta segunda parte deste encontro. Agradecidos por estar esta noite aquí neste sitio tan significativo. Quero decir que me encantou a actuación de Ruth e de Verónica. Quizás agora cando expliquemos algo sobre a mitoloxía do lugar, sobre o significado desta maravillosa pedra, podades entender mellor o que elas fixeron, pero o que elas fixeron é algo que se leva facendo dende o Paleolítico. Imaginades do que estamos falando. É dicir, recrearon cunha danza un mito. Claro, se non sabemos o mito, non podemos entender a danza, verdad? Entón, bueno, a miña función é explicar un pouco eses mitos, non? Neste proxecto de Mariña Inmaterial tratamos de recoller precisamente toda esas historias, esas lendas, esas tradicións, eses mitos, como dixen, que están vinculados a elementos concretos do territorio. Hai moitas crenzas, hai moitas prácticas, hai moitas lendas, moitos contos que non fan referencia a sitios concretos, non? Pois non sei, a veces sí, outras non, pero nos interesaba aquelas historias que están vinculadas a elementos que podemos tocar, porque é precisamente esas historias as que lle dan valor a estes sitios, non? Sempre empezo as charlas falando disto porque pensei que tiña un móvil no peto e a petaca do micro. Porque cando falamos de patrimonio inmaterial, normalmente a xente non ten por que ter claro que significa o patrimonio inmaterial, non? E entón eu sempre quero empezar con a parte un pouco máis didáctica. O patrimonio inmaterial é todo eso que heredamos das xeracións pasadas e que ten que ver coa nosa forma de ver o mundo, as crenzas. Funciona? Sí? Sí. As crenzas, os ritos, a música, a lingua, todo eso que nos fai como somos, que realmente configura a nosa cultura, é o patrimonio inmaterial. E a veces inclúe tamén cousas materiais. Por exemplo, cando falamos dos saberes, pois os oficios, o saber dun carpinteiro, ese coñecemento é patrimonio inmaterial, pero as ferramentas, os lugares onde traballa tamén é patrimonio inmaterial. Por eso, que a veces leva a equívoco, porque cando decimos inmaterial pensamos en cousas que non se poden tocar, pero tamén hai cousas que se poden tocar dentro do patrimonio inmaterial. E o patrimonio inmaterial, estas historias, normalmente están construídas sobre un territorio, fan referencia a lugares, non? A veces eses lugares, eses elementos, eses sitios teñen valor por si mesmos. Se vamos a unha capela, se vamos a un castelo, pois non? A Catedral de Santiago ten valor por si mesmo, valor arquitectónico, histórico, artístico, pero moitas veces outros elementos non teñen valor por si mesmos, senón que o valor é a historia que explica ese lugar. É dicir, os relatos que construímos como pobo durante séculos ao redor deses elementos. Calquera que pase por aquí ve unha pedra, é unha pedra máis. Non unha pedra máis, porque esta pedra, aparte de ter unha función e ter un significado, está asociada a unha historia, a unhas lendas, a unhas tradicións, e son esas historias o que lle dan valor a esta pedra. Esta pedra, sin esas historias, sin ese significado que lle damos como pobo, sería unha simple pedra. E esas historias, sin a pedra que fala delas, perderíanse. Por eso é tan importante a conservación das historias e dos lugares que fan referencia a estes sitios. Estamos no marco da pena verde. Hoxe eu veño a falarvos de patrimonio inmaterial, de lendas, de historias, de lugares significativos do Concello de Trabada. Poderíamos falar moito máis, non? Pero vou falar no tempo que teño de algúns destes lugares. Un é o marco da pena verde, outro é o Gouño Branco, outra é a Fonte Bendita, que está no Prado de Piñeiro, no Vilar, Santa María de Trabada. Falaremos do Chao Grande, falaremos do Louredo, falaremos de diferentes lugares deste concello que están relacionados con estas historias, non? Entón fíxenme un pequeno guión para non perderme de todo o que quero falar, porque eu unha vez que empezo a falar logo a ver como me paran. Por eso poño o reloxo como taxímetro para decir, bueno, hasta aquí.
paramos. Entón, quero falarvos primeiro vamos a falar de marcos de pedrafitas, que é o que temos aquí. Vamos a falar de tesouros dos mouros. Vamos a falar do seixo, que é o material do que está feito este marco. Falaremos da vella. Decide que vella. Bueno, cada un fala da súa vella. Bueno, falaremos dunha vella, a vella de todos. Falaremos das mouras, falaremos de mouros e falaremos de zamelgos. Que son os zamelgos? A ver, quen é daqui? Zonchos en Cervo. Zamelgos. Quen é daqui de Trabada? Sodes todos de Madrid? Non hai ninguén de Trabada aquí? Non? Alguén do Concello, da Comisión de Festas, non sei. Non hai ninguén. Bueno, sabedes o que son os zamelgos? Non? Castañas, non? Castañas cocidas. Zamelgos. Zonchos son os colares que se fan coas castañas. Bueno, pois falaremos tamén das castañas. E vos diredes, bueno, eso é moito falar para media hora. Bueno, pois falarei rápido. Non? Eu cando estaba moi canso e tiñas poucas horas para dormir, meu pai decía, dorme deprisa que durmes máis. Non? Pois eu falarei deprisa para falar máis. Vamos a empezar falando deste lugar. O Marco da Pena Verde, como sabedes, é unha pedrafita, é un marco que marca hoxe en día os límites de Ribadeo, Trabada e Barreiros. Non sei se vos fixaxedes que na danza iban hacia unha dirección, hacia outra, estaban marcando as fronteiras, non? As pedrafitas, que como lle chamamos en Galicia os menires, menir é unha palabra bretona que significa men e pedra, ven de pedra erecta, pedra fincada, non? Nos chamámoslle pedra, tamén, en bretón é pedra longa, non? Nós tamén lle chamamos penas longas as parafitas ou pedrafitas, que non deixa de ser como unha especie de marco, pero moi grande, non? E que ten un significado ritual. Na prehistoria, na época no Neolítico, empezáronse a erexir menires, estas pedras, non? Que tiñan un carácter religioso. Hai moitas interpretacións ao respecto do significado das pedrafitas e de por que se facían, non? Unhas poden ter usos astronómicos, outras podían ter relacións co mundo funerario. Aquí estamos ao lado dunha necrópoli tumular, podían marcar necrópolis tumulares, é dicir, lugares de enterramento prehistóricos. Outras poderían estar asociadas á delimitación dos límites dunha comunidade. Bueno, os usos na prehistoria non nos podemos ter claro, pero como eran elementos que destacaban na paisaxe, como esta, foron utilizados ao longo do tempo como que? Como marcos, como lugares para marcar os lindes de parroquias, de acoutamentos do clero, de mosteiros, non? Como elementos que destacaban a paisaxe, igual que as mámoas ou as medorras se utilizaron para iso, non? É o que aparece nos textos medievales como as magnas petras ou as petras erectas, es decir, xa dende a Idade Media se utilizan as pedras antiguas como límites, non? Aparte dos marcos que se foron levantando. Entón, a pedra, unha vez que está fincada, delimita un territorio e, polo tanto, ten un carácter sagrado. Ese carácter sagrado fixo que ao redor destas pedras se practicasen ritos curativos, por exemplo, os conxuradores, durante toda a nosa historia, polo menos a nosa historia reciente. Hai pedrafitas como esta que a xente iba a facer ritos para esconxurar o mal de ollo. Sabes o que é o mal de ollo, non? Todos sabes o que é o mal de ollo. Espero que non por experiencia propia, pero por lo menos por coñecemento, pois para esconxurar o mal de ollo. Tamén moitas destas pedras estiveron relacionadas a ritos de fertilidade. As mulleres que non podían ter fillos ou que pensaban que non podían ter fillos, porque sabes que antes, cando un matrimonio non podía ter fillos, sempre era culpa da muller, que non era fértil, non? Se equiparaba a muller á terra. Igual o que non funcionaba era o marido, pero aquela sempre eran as mulleres. Así que as mulleres andaban polo país tomando baños de 9 ondas, frotándose nas pedras de fonte en fonte para ver se podían concebir. Bueno, pois estas pedrafitas, pola súa forma fálica, entre outras cousas, foron lugares de fertilidade. Ainda hai hoxe en día en Galicia varias as que acudían as mulleres a frotar a barriga. Eu vou frotar un pouco a ver se reduzco un pouco de cintura para, en esa sorte de maxia simpática, que como se chama, non simpática porque faga gracia, senón por similitude, poder procrear. Así que as pedrafitas máis alá da súa orixe tiveron usos rituais e teñen usos rituais na nosa cultura popular. Ademais, como decía, delimita un espazo sagrado.
Por qué? Porque as fronteiras sempre son sagradas, os límites son sagrados, eso sabe calquera en Galicia, verdad? Mover un marco, mover... Esto se está grabando. Bueno, se hai algún motivo polo que fenderlle a cabeza ao veciño é por moverche un marco. Porque, o sea, por qué? Por que é tan importante? Porque mover un marco significa roubarlle terra ao da lado. Se lle roubas a terra, roubarlle a base da subsistencia nunha sociedade agraria como a galega. Por eso, as fronteiras son sagradas e as fronteiras veñen marcadas polos marcos. Así que mover un marco era algo tan penado, en determinadas culturas estaba penado, nas culturas xermánicas estaba penado coa morte, e en Galicia témolo penado con algo peor que a morte. Sabedes que lle pasa a xente que move un marco? Como este. Por exemplo, a ver, isto marcaba os límites das parroquias. Cando se crearon os concellos, un invento moderno, pois marcan os límites dos concellos. Pero o importante son as parroquias. Así que a ninguén se lle ocurra mover o marco. Porque quen mova un marco está condenado a vagar como alma en pena na Santa Compaña, cargando coa pedra por toda a eternidade. Pouca coña, que a pedra pesa, e toda a eternidade é bastante, así que eso é ainda peor que a morte, porque, bueno, se morres e descansas, pero se morres e tens que estar traballando, pois imaginade. Eso é a importancia, o sagrado dos marcos e dos límites. Así que eu teño recollido moitas historias neste país de xente que moveu un marco para collerlle terra ao veciño e despois se lle aparecía aos fillos para que pediran perdón ao veciño e volveran a mover o marco porque non podía descansar en paz. Vale? Eu sei tamén hoxe en día moitos políticos que non van a descansar en paz porque moveron tamén os límites do seu arco parlamentario, non? Entón, un dos elementos máis significativos na nosa cultura por ese carácter sagrado e ritual que ten. Non sei se contei isto, bueno, aquí non, porque é a primeira vez que estou falando aquí, pero a veces me repito, ten que ver xa coa idade. Pero sabedes que hai unha nova adaptación deste costume tradicional noso de mover os marcos? Contáronme outro día, non sei se é certo ou non, pero se non é certo, podería selo, que baixou un veciño ao garaxe e atopou o da lado, borrándolle a raya da praza ao garaxe e pintándolle un pouco máis para cá. O sea que hai que adaptarse aos tempos, non? A cultura ten eso, fluye, adaptámonos, pero ao final a cerna está aí. Así que esa importancia das pedrafitas. E como eran elementos moi importantes na paisaxe, están vinculados a historias. Unha das historias que se conta desta pedra maravillosa de cuarzo, que algún energúmeno ou alguén veio a darlle con spray en algún momento, é que baixo ela hai agochado un tesouro dos mouros. Tendes escoitado falar dos mouros? Non os moros do norte de África, os mouros. A raza mítica do folclore galego que construíu todo aquilo que non sabemos quen fixo, salvo as obras públicas actuais que a veces aparece unha rotonda e non sabes quen a fixo, sacando eso todo o que do mopu para atrás, castelos, incluso a veces igrexas, pero sobre todo xacementos arqueolóxicos, castros, dólmenes, menires, pedrafitas foron feitos polos mouros. Mouros. Esos seres que siguen habitando baixo terra e que, a diferencia dos labregos, tiñan grandes riquezas, todo o que tiñan era de ouro, eles habitaban no monte, non nas aldeas, habitan baixo terra, non? E, por suposto, é como outra humanidade diferente a nós que foi a que nos legou todo isto. Por eso, cando algo é moi antigo, do tempo dos mouros, verdad? Fixade vos, os aborixes australianos, nós tamén somos indígenas. Eu reivindico a miña condición de indígena. E somos aborixes deste lugar, non? Os aborixes australianos, cando falan do tempo onde se creou o mundo, é o tempo dos soños. E non falamos do tempo dos mouros. E no tempo dos mouros creouse todo. E quen creou o mundo para nós, como povo? Pois o ser mitolóxico máis importante da nosa cultura, a nosa auténtica deusa, que é a Moura, que é diferente dos mouros, a Moura. E a Moura pode adoptar varios aspectos. Pode ser unha rapaza nova, velida, guapa, cun cabelo loiro, rubio, roxo, non? Que aparece peiteando con peite de ouro,
pois nunha peneda na mañanciña de San Xoán ou ao lado dun regato. Pode aparecer como unha señora, como unha soberana, que ten o seu pazo baixo a croa dun castro, ou pode aparecer como unha abella. E cando aparece como abella, é o ser máis poderoso que hai, porque a abella é a que domina o tempo, a que vai facer que hoxe non chova, esperemos, a que creou o mundo. E entón, estes grandes penedos que están asociados a estas historias de tesouros ocultos polos mouros, porque veñen do tempo dos mouros, foron creados na nosa cultura pola moura e a veces pola súa faceta máis, digamos, sombría e invernal, que é a abella. E concretamente esta pedra, este marco da pena verde, foi posto aquí por unha abella. Pola abella. Non unha abella calquera, pola abella, que o trouxo na cabeza, como vimos que levaba as pedras Verónica, e como vimos Verónica e Ruth traendo a pedra e colocando aquí. Ahora entendedes un pouco máis a actuación. Pois a abella trouxo a pedra e deixouna aquí fincada, para que hoxe, fixadevos a importancia destes menires, que hoxe, miles de anos despois, estamos reunidos aquí falando dunha pedra, que tamén é ter poucas cousas que facer, porque vir todos aquí o monte a falar dunha pedra, pois fixadevos a importancia que siguen tendo estes lugares. Pois a abella trouxo a pedra, fincouna aquí. A veces a abella trae a pedra na cabeza, como levaban as mulleres as sellas e as cousas. Ás veces leva a pedra na cabeza e vai fiando na roca, os fíos da vida. Todas as deusas, as grandes deusas da vida, do destino, da creación, son deusas fiandeiras. Fían, porque fiar é crear, verdad, a vida, os fíos da vida. Vimos como xogaban cos fíos da vida. Unhas tecen e outras cortan os fíos da vida. Por eso, na tradición griega temos as moiras e as parcas na tradición latina e as normas na tradición xermánica, e na nosa mitoloxía, que é unha mitoloxía maravillosa e fascinante, tan importante como calquera do mundo, temos as mouras que fían, van fiando coa roca, co fuso na man, e van creando os fíos da vida. É tal esa condición de deusa fiandeira da moura que, por exemplo, en Malpica hai unha pedra fita como esta que sabedes como se chama? O fuso da moura. A moura ten un fuso descomunal. Estos son os fusos da moura. Ben, pois esta abella que creou estas penedas, esta abella que trouxo tamén na cabeza o goiño branco, que está aí abaixo, donde os decía en Trabada, a ver que non me esqueza de ningún dos sitios que vos quería citar. Está no Vilar, o goiño branco, é un gran penedo de Seixo que trouxo unha bella, moura, tamén, na cabeza, e que o pousou ali. Que pasa? Que cando fixeron as pistas da parcelaria, como cando se fai a parcelaria non se sabe o valor destos elementos, pasaron a pista por riba e agora o goiño branco, en vez de ser unha grande pedra que se ve, é unha pedra chantada no chan medio enterrada. Por non coñecer a historia, non se valora os elementos. Bueno, pois tanto o goiño branco como o marco da pena verde, por exemplo, ou o penedo da señorita entre Lourenzá e Río Torto, esas tres pedras son pedras de cuarzo, de Seixo, e foron traídos por unha abella. E sabes que facía a abella mentras traía a pedra, en vez de ir fiando ou levar a veces un neno en brazos? Sabes que facía esta abella de aquí? E isto é algo que só localicei de toda Galicia, de todos lados, nesta zona, na Mariña. Que facía a abella? A ver, que me pode decir? Comía zamelgos. O sea, a abella iba comendo castañas cocidas. E diste, por que comía castañas cocidas? Non tiña outra cousa que comer? Algo significará. Mirade, nos mitos, que son os relatos que construímos dende a antigüedade para explicar o noso mundo, o mito ten o mesmo valor que a historia, sirve para o mesmo, para explicar as cousas, non? Só que o fai dende outra perspectiva, non? Outra perspectiva igual de racional que a ciencia ou que a historia, pero funciona de maneira diferente. Pois todos os elementos dun mito teñen un porqué, un significado. Entón, por que credes que a abella comía zamelgos? Se alguén mo dixa, me deixa fascinado. Por que a abella que construye o mundo eleva estes grandes penedos vai comendo castañas cocidas?
Non comía perritos calientes, cachorros, como digan en Portugal. En Portugal. Comía zamelgos. Si comía zamelgos, si comía castañas cocidas, é porque as castañas cocidas teñen un significado. Fixadevos, existe unha lenda similar noutro lugar de Europa. O único sitio do mundo onde eu localicei exactamente a mesma idea é nunha pequena illa que está no medio do Mediterráneo que se chama Malta, que é un país. Un país que é máis pequeno que Pontevedra, pero é un país. Bueno, realmente son 3 illas, ¿no? Pero son 2 habitadas. Bueno, pois Malta ten uns monumentos megalíticos con grandes pedras tremendos, algo impresionantes, un culto a deusa Nai e todo. E hai un en concreto na illa de Gozo que se chama Gigantiquia. O templo de Gigantiquia porque o fixo unha muller bella xigante que iba fiando na roca cun neno en brazos mentres comía fabas. Non sei se de Lourenzá comía fabas. Entón, é o mesmo, pero ela comía fabas. E aquí comían castañas cocidas. Quere decir que as castañas cocidas e as fabas teñen o mesmo significado. Por eso se poden cambiar. Ben, pois, por que come castaña? Mirade, a abella é o aspecto, como vos decía, da moura, a gran moura, máis invernal, máis sombrío, máis relacionado. Se as deusas crean os fíos da vida e dan a vida, as deusas que dan a vida tamén acollen na morte. Eso sempre así, a que dá a vida e a que acolle na morte. A terra dá vida e a terra acóllete na morte. Como se representa a Virxe María? O cristianismo tamén adopta esta iconografía e estas ideas para que sexa máis comprensible e para que a xente pudese asimilar unha religión nova que non tiña moita utilidade nas sociedades tradicionais desta zona de Europa. Como se representa a Virxe María normalmente? Bueno, digo eu, isto parece clase, preguntas, pero non hai feedback, entón será un monólogo. Represéntase como unha maternidade, verdad? Con neno en brazos, non? Ou como unha piedade, co Cristo crucificado en brazos, dando a vida ou acollendo na morte. Eso é o que fan as deusas do destino, as deusas da vida. Entón, a moura crea a vida, crea os fíos da vida, pero a abella acolle na morte. A abella relacionase co inverno. Aquí ao lado, en Asturias, sabedes como se chaman as últimas nevadas do inverno? As nevadas da Viella. Ahora fago vos a pregunta do miñón. Algúnha vez escoitache de falar da abella? Non, verdad? A ver, quen escoitase falar da abella que levante a man, por favor. 1, 2, 3, 4. Nunca escoitache de falar da abella? Vale. Esta é unha pregunta con trampa. Eu pregunto agora, como se chama o arco iris en galego? Arco da abella. É porque se chama arco da abella. Pero crees que a xente pon os nomes como mopuas rotondas, así o chou? Pono por algo. Arco iris significa o arco da deusa grega Iris. Temos unha cantiga, isto xa o dixo unha vez, en castelán que dice: cuando llueve y hace sol sale el arco del Señor, porque na Biblia pon que o arco iris é a mostra do pacto entre o home, os seres humanos, neste caso, e Deus, non? Despois do diluvio, fixo arco. Ben, sempre se asociou ás deidades. Como nós tiñamos os nosos deusos, para nós non é iris, é a abella, o arco da abella. A abella é a que produce o calor polo día. Por eso, en galego, cando vai moita calor, dice, hoxe fornea a abella. A abella que fornea o calor. Por certo, se queredes ver o forno da abella, téndelo en Castroverde, aí en Lugo. Castroverde, no alto dun monte, está o forno da abella, onde facía o pan e logo iba a vender a Lugo por un túnel subterráneo. Canto hai de Castroverde a Lugo? Pois 20 tantos ou 30 kilómetros. Pois por ali iba. Tamén a Sarabia, cando aparece pola mañán a Sarabia, dice, esta noite peneirou a abella. O sea, a abella é a que domina o tempo. A abella foi a que construiu o río Miño. Sabedes eso? Eso desde Lugo. O río Miño onde nace? Bueno, isto non vamos a facer preguntas de geografía porque entón podemos... Moi ben. E no Pedregal de Irimía. O Pedregal de Irimía son un montón, é unha morrena glaciar, un montón de pedras que construiu a abella. A abella tiña ali o seu manancial de auga, viñeron os curas,
quixeronlle roubar auga e ela levou todas as pedras no mandil, chimpounos, taponou o manancial e deu orixen ao río Miño, o sea, o río máis importante de Galicia, despois do Lérez, que é o da miña cidade, fixo a Moura, a Bella, a mesma que levantou esta pedra. Ben, pois a Bella asóciase ao mundo do máis alá. A Bella guía as almas ao máis alá, por eso se relaciona co inverno, ¿no? Por eso aparece no entroido tamén, por esa función. E entón diz, porque a Bella, en moitas lendas, a Bella é a que protexe as entradas ao inframundo, hai moitos relatos destos que explican por que a Bella se vincula ao mundo máis alá. E entón, por que a Bella come zamelgos? Por que come castañas cocidas? Porque as castañas cocidas están relacionadas coa morte. Nos magostos, que é un rito funerario, que facemos? Comemos castañas cocidas para que? Para axudar as almas do purgatorio a sair do purgatorio. Eso é unha crenza toda Galicia. Cada vez que comes castañas cocidas, axudas as almas do purgatorio a alcanzar a gloria eterna, sexa esa donde sexa. Aí xa cada un, xa sabedes que se di que no ceo hai moi boas vistas, pero no inferno mellor ambiente. Entón xa cada un elixe. Entón, existe tamén a crenza, cando facemos o magosto, picamos as castañas, verdad? Para que? Para que non estallen. Pero hai que deixar algunhas sin picar. Por que? Porque as castañas que estralan no magosto son almas que se liberan. Tamén existe a crenza de que cando chega inverno as almas dos difuntos métense nas castañas para estar quentiñas alí ao lado da lareira. Por lo tanto, a castaña, porque é dunha árbore de longa duración, porque está envolta en dúas cáscaras, relacionase coa morte e a resurrección. E por eso comer castañas, por eso os pequenos iban cos zonchos aos cemiterios a alumbrar coas castañas colgadas do pescozo, comendo castañas para axudar aos mortos. Así que a Bella que come castañas é a Bella que axuda as almas a escapar, a viaxar o alén, o máis alá. Nas zonas mediterráneas, o mesmo significado ten a fava. Sabes que a fava, se vedes a fava, ten forma de embrión, por eso se relaciona coa vida. E como ten manchas negras, tamén coa morte. Así que comer favas tamén axuda o tránsito das almas. E agora imos facer unha pirueta. E por que credes que se asocia comer castañas con que as almas, coa expulsión das almas, ou con facilitar que as almas cheguen ao máis alá, ou comer favas se asocia con que as almas vayan ao máis alá? Que producen as castañas e as favas? Gases. Aí está. Polo tanto, a expulsión de gases axuda a que os teus mortos vayan ao máis alá. Así que se queredes axudar os vosos avós, aboas, os vosos difuntos, hai que comer castañas para axudar á circulación de gases. Bueno, isto que soa broma está moi estudiado a nivel antropolóxico. Incluso hai un antropólogo francés que ten todo un traballo sobre isto e a importancia dos alimentos flatulentos no entroido, que é a última festa do ciclo de inverno, que ten que ver co peche do inverno e a expulsión dos defuntos que nos acompañan dende o tempo de defuntos, non? Dende novembro, dende final de outubro a novembro. Eso que hoxe en día os posmodernos chaman jalopín e cousas así. Ben, así que entendedes agora a importancia do marco? Entendedes a importancia da Bella? Entendedes mellor a danza cósmica, cosmogónica que nos fixeron? Entendedes a importancia de comer castañas cocidas? Si queredes ver os vosos antepasados, pois xa sabedes. Tenemos que estudiar si a mesma función ten a fabada, pero bueno, eso ainda está por ver. Decía tamén que esta é unha terra de tesouros, que estes elementos están vinculados a tesouros, non? Os mouros teñen grandes tesouros de ouro, todo o que teñen os mouros é de ouro, as grades son de ouro, as sellas son de ouro, os bois, as vacas, todo é de ouro. Por que? Porque a sociedade labrega vivía nunha situación normalmente de carestía, entón isto é como unha imaxe especular. Isto chámase a creación de identidade por un proceso de alteridade, pero bueno, é dicir, para reforzar a tua identidade de labrego creas outra raza que é totalmente oposto a nós, non? Entón, que temos aquí en Trabada? Pois temos en Trabada, por exemplo, que no Chao Grande
os mouros deixaron oculto unha grade de ouro. E tamén, e isto chamoume a atención, normalmente a xente cando imagina os tesouros en base ao que ve, non? Pois se os mouros tiñan tesouros, pois que sería? Pois unha grade de ouro, un arado de ouro, unha sella de ouro, por exemplo, en Louredo hai enterrado unha sella de ouro dos mouros, non? Non ibas a imaginar, pois non sei, non sei, un teléfono Android de ouro, non, porque eso non entraba dentro da concepción. E máis, a veces a xente imaginaba que os mouros encontraron un tesoro dos mouros que era unha cruz, porque era o que vían na iglesia, a cruz parroquial era o máis valioso. E aquí o que me chama a atención en Trabada é que un dos tesouros que ocultaron os mouros é un xogo de bolos. Eso quer decir, por exemplo, aí no Chao Grande hai un xogo de bolos de ouro que deixaron os mouros. Quer decir que o xogo de bolos aquí debía ser moi importante, debía estar moi extendido. Na miña zona se xogaba máis o lipe, bueno, a estornela ou como lle chamen, a billarda, se lle chama, ¿no? Ali se chama o lipe. Pero aquí os bolos debía ser algo famoso porque hasta os mouros xogaban os bolos. Así que saibades que no Chao Grande hai unha grade de ouro e hai un xogo de bolos de ouro. Eu non digo máis. Aquí debaixo hai outro tesouro. E logo temos a sella de ouro. A crenza no ouro dos mouros, nos tesouros, fixo que en Galicia todos os xacementos arqueolóxicos, dende ben antigo, fosen sistemáticamente saqueados por buscadores de tesouros. Pero ata hai nada, quero decir, ata hai moi pouquiños anos, que a xente iba a buscar esos tesouros, non? Como que hai aquí oculto. Pero atopar un tesouro dos mouros non é tan fácil. E conseguilo, máis difícil todavía. Sabedes o que fai falta para conseguir un tesouro dos mouros? Digo por se alguén quere... Home, a ver, eu non iría a sachar no Chao Grande porque pode ser unha prospección arqueolóxica ilegal. Pero bueno, nun hipotético caso de que non houvese ese tipo de normativa, pois se alguén quere ir buscar un tesouro dos mouros como se facía hasta non hai moito, necesita primeiro saber onde está. Iso é de sentido común. E despois, como desencantalo, porque os tesouros dos mouros están encantados. Non é tan fácil, chego o furo, están encantados. Xa gustaría a Harry Potter coñecer a cultura galega. Están encantados, quer decir que están suxeitos a un lugar concreto a través de un feitizo, vale? Un feitizo. Entón, ti tes que saber as palabras, as fórmulas máxicas para desencantar o tesouro. Unha vez que sabes as palabras máxicas e desencantas o tesouro, entón xa podes cavar e conseguilo. Por eso, como a maior parte da xente ou ben non sabe onde están, neste caso vos xa sabedes onde están, pero non sabedes as palabras máxicas, pois garantizamos que o tesouro que está baixo o marco da pena verde siga aquí moitos anos máis, a non ser que a próxima condución de gas a metan por aquí, entón estamos fastidiados. Ben, pois para desencantar os tesouros, e isto non é broma, temos recollido un caso aínda aí a final dos anos 60 nunha aldea da zona da Cañiza, en Pontevedra, que foi todo o pueblo, o cura, con unha rapaza virgen a desencantar o tesouro que había no castro. Vale? Bueno, a ver, eu entendo que teñas máis esperanza a facerte rico atopando un tesouro dos mouros que traballando neste país. Eso tamén hai que decirlo, non? Entón, para desencantar o tesouro necesitas unha ferramenta que é un libro máxico. Sabes que libro é? A Biblia? No. Non é a Biblia. A Biblia non é un libro máxico, é un libro de mitoloxía. Isto é un libro máxico. É o Ciprianillo, o libro magno de San Ciprián. Tendes escutado falar do Ciprianillo? O Ciprianillo é un grimorio, un libro de maxia, que se cree que foi escrito por San Cibrao, San Ciprián, ¿no? Que foi mago antes de bruxo. Entón, creese que foi escrito por él, según a tradición, non é así. E aí nese libro tendes os ensalmos para desencantar os tesouros. E ademais tendes un listado, unha listaxe amplia de lugares de Galicia onde hai tesouros. Entón diche, pois, imagínate, no Chao Grande unha sella de ouro.
En tal sitio, que pasa? Que os topónimos en Galicia se repiten. Entón, igual di, no lugar da Carballeira, unha ola chea de monedas, e cada un vai á súa parroquia ao lugar da Carballeira coa esperanza de que sexa así. Pero outras veces é moito máis claro, di, en tal sitio, a tantos pasos de tal. Entón a xente, isto é certo, buscaba ese libro que estaba prohibido pola Iglesia e que iban mercar a Portugal, dai a expresión, menos mal que nos queda Portugal, porque é a última esperanza, iban a Portugal a feiras e ali conseguían o libro de San Cibrao, ¿no? O Ciprianillo. Moitas veces viñan do Brasil tamén, hai versións do Brasil, hai versións francesas, e con ese libro co listado de tesouros iban ao lugar, xa tiñan as palabras e así podías desencantar os tesouros. Así que todas estas cousas que vemos na tele, os libros de Maxia, de Harry Potter e os rapaces alucinan e nos colexios, se coñeceran máis a cultura propia, alucinaría moito máis, porque igual o seu avó ou a súa avó ten un ciprianillo no fallado para desencantar os tesouros. Bueno, tamén no ciprianillo tendes, se che gusta unha muller ou un home, como facer para que se volva tolo por ti. E non fai falta burundanga, ni nada de eso. Bueno, hai que usar a veces algunhas guarrerías, pero tendes fórmulas de todo, incluso a firma de Satanás, como tendes. Eu recomendo vos ese libro de cabeceira, porque tal como vai o país, non está de máis saber esconxurar algúns males. Ben, así que tendes aquí un concello cheo de tesouros, só vos falta o ciprianillo. Decía que tamén vos quería falar, como vamos de tempo? 5, 10 minutos? 2? Non vexo, agora coas luces só vexo unha masa informe frente a min, como se fose unha horda de mouros. Canto tempo temos? Son e 12? Bueno, pois vamos a ir terminando, porque imagino que teredes que ir tornar a auga, recoller o gando, estas cousas que se fan normalmente en el pueblo, ¿no? Como diría alguén que ven de Madrid. Ben, só quero terminar con dúas cousiñas. Tamén, de toda a riqueza patrimonial que hai no Concello, é moi interesante tamén o tema das fontes. Ao longo de toda a Mariña atopamos moitas fontes vinculadas a mitoloxía, non? E as crenzas. Aquí no Vilar, en Santa María de Trabada, está a Fonte Bendita, que está aí no Prado de Piñeiro que vos decía antes. E hai unha historia preciosa que me contou a señora Cristina dalí, e é que pasaba o obispo do Oviedo a cabalo pola zona, por aí había un camiño real que iba a Mondoñedo, e viñan mortos de sede cos cabalos. Estaban xa ao borde de morrer de sede. E ao chegar a ese lugar do monte, viron o manancial e gracias a él puderon beber os cabalos, puderon beber eles e non morreron os cabalos e se salvaron. Entón, o bispo do Oviedo decidiu bendecir a fonte e dende aquela quedou a Fonte Bendita ali como un manancial curativo, non? Tamén donde tendes a ermida do Santo Estevo, agora que me acabo de lembrar, sabes, o Santo Estevo, a ermida. Pois ali tamén se fala que as casas que estaban abaixo, cando se fixeron, apareceron as tumbas dos mouros. Posiblemente, igual, aí houve algún xacemento arqueolóxico, pero tamén se fala desa tradición dos mouros. E, bueno, nesta capela tendes a imaxen de Santa Lucía, verdad? Santa Lucía para que abogosa? Para os ollos, sí, para a vista, verdad? Aquí nós temos en Galicia o que se podemos denominar un santoral policlínico. Temos un santo para cada doenza. É a seguridade social dos pobres. Vale? É a mutua dos pobres. É o que nos vai quedar cando se acabe coa seguridade social. Entón, é importante que saibades, se dades mal da vista, Santa Lucía. E cando vedes a imaxe de Santa Lucía, que ten Santa Lucía na bandexa? Os ollos. Pero é curioso que sai cos ollos, pero ela tamén sai cos ollos, non? Porque senón queda así un pouco gore. Ten 4 ollos. Bueno, pois aí ten os ollos. Pois, curiosamente, na ermida de Santo Estevo, debaixo da Pedra de Ara, a min sempre me gusta ver a Pedra de Ara, cando me deixan, porque a Pedra de Ara é unha pedra que consagra o altar, e sin Pedra de Ara non se pode misar. Cando se desacraliza un templo, lévanse a Pedra de Ara, unha pedra rectangular, e normalmente aí póñense as reliquias. Pois resulta que debaixo da Pedra de Ara había un coitelo. E a xente non sabe que fai un coitelo debaixo da Pedra de Ara. Se está ali, será porque era algo importante. E sei que, igual, alguén daqui me pode confirmar, ao final, o ruxe era que
ese era o coitelo que lle quitaron os ollos a Santa Lucía. É certo eso? Se, bueno, a min dixéronme que podía o tema é que obviamente ninguén deixa un coitelo debaixo da pedra de Ara se non é algo así, non? Pero era a crenza. Ao final, estas historias máis alado que un poda decir, bueno, pues certo, non é certo, a nós eso danos igual, porque o que sirve a mitoloxía, como decía, é para explicarnos as cousas, para explicarnos o mundo, non? E podenos facer toda a religión se basea na mitoloxía, explica o mundo dende unha perspectiva mitolóxica, e bueno, ao final necesitamos entender as cousas que nos rodean, necesitamos entender quen fixo isto, porque apareceu aquí. Bueno, pois a mitoloxía sirve para isto, non? Precisamente. E hoxe en día, eh, pensamos que os mitos son cousas sin valor, que son cousas de antes, e non é certo. Seguimos creando mitoloxía, seguimos creando mitos, seguimos creendo nos mitos, e máis, seguimos comportándonos moitas veces como marcan os mitos. E vou terminar con isto, xa que estamos en período electoral, xa dixo, pois veña, xa de perdidos o río. Os mitos, decía, marcan, eso está perfectamente estudiado, moitas veces o comportamento das xentes. Reproducen estruturas de comportamento. Hai un mito que é o mito do eterno retorno, o mito do herói, que é un rito de paso. Conta a historia de alguén que fracasa e ten que emprender unha viaxe chea de penurias e logo regresa triunfante, ¿no? e se consagra, non? Esa é a historia que está na maior parte dos mitos dos heróis e nas películas de Hollywood. Non sei, vedes El Señor de los Anillos, emprenden unha viaxe e volven despois de salvar a humanidade. Bueno, pois hai moita xente que se comporta na vida así. Ao final, fracasaches nun proxecto, fracasaches nunha empresa, emprendes un camiño de penurias e ao final triunfas, non? Pois cando un ve a historia de Pedro Sánchez, parece a historia, a ver, estamos falando de unha perspectiva do humor, ¿no? Obviamente, ¿no? Hai que poñerle mucho humor. Bueno, pois, que lle pasou a Pedro Sánchez? El foi destronado, emprendeu o seu viaxe polo deserto coa súa mochila por toda España, predicando e volveu triunfante e derrotou os que o derrotaran e faise co goberno, bueno, coa dirección do PSOE e ao final co goberno. E parece unha película, non? O sea que os mitos, desde esa perspectiva, hasta os podes ver no comportamento da xente. Hai xente que se comporta seguindo os modelos dos mitos. Por eso os mitos son moi importante. E ademais os mitos teñen sentido de humor. Sentido de humor. O sentido de humor é a medicina mellor que temos para xestionar os problemas. Por eso hai que tomarse as cousas con sentido de humor, porque senón vamos jodidos. Así que riámonos pues, valoremos o que temos. O sentido de humor tamén é patrimonio inmaterial. Vale. Hai que fichalo. Hai que fichar a este caballero. Bueno, no, vale. Está fichado, bueno, entonces xa non nos metemos. Nada, en todo caso, moitas grazas por estar hoxe aquí. Foi caendo a noite, isto xa parece un lugar máxico, máis máxico do que era, porque como non vexo nada con esta luz, a pedra, vichedes que deixou de chover? Deixou de chover por qué? Pola vella, porque lle pedimos a vella que nos botara unha man, e nada, espero que esta breve charla sirva un pouco para valorar algo máis o noso patrimonio cultural, o noso patrimonio arqueolóxico e, neste caso, o legado que ten este Concello de Trabada, que, como vedes, é moi rico como todo o que hai na Mariña de Lugo, na que estamos facendo traballo. Moitas grazas. Se tendes algunha cuestión, algunha pregunta, podedes facela agora, e se non, pois podemos ir todos en paz. Gracias.